Bueno, boas tardes a todos. Iniciamos o pleno ordinario. No punto primeiro vai a aprobación das actas dos plenos celebrados nas seguintes datas: 12 de setembro de 2019, sesión ordinaria; 13 de setembro de 2019, sesión extraordinaria e urxente; e 26 de setembro de 2019, sesión extraordinaria. As actas enviáronse aos grupos. Se aproban. Votos a favor? Pasamos ao punto 2, que é a rectificación do decreto da Alcaldía número 700/2019 de 11 de setembro de 2019, en relación coa participación do Concello de Miño na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos da competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019. Sí, a secretaria, por favor, lea a proposta. Debido á urxencia da tramitación, con data 12 de 9 de 2019, ditouse decreto de Alcaldía número 700/2019, mediante o que se resolvía a participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019, da Deputación Provincial, así como a aprobación do proxecto correspondente, denominado Renovación da Rede de Saneamento en Sombreu, Muradas e o Pedregal. Posteriormente, tendo en conta que a competencia para a aprobación de proxectos de obras non previstos nos orzamentos lle corresponde á Xunta de Goberno Local por delegación expresa do Pleno en sesión extraordinaria de 11 de xullo de 2019, someteuse para a súa validación a mesma en sesión extraordinaria de 25 de setembro de 2019, previo ditame favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Asuntos Xerais. Recibida a comunicación verbal do servizo correspondente da Deputación Provincial da Coruña, na que se formula requirimento en relación co órgano que adoptou os acordos exixidos para a solicitude da devandita axuda, ao abeiro do previsto nas súas bases reguladoras, publicadas no BOP da Coruña número 188 do 2 de outubro de 2019, indicando que, a pesar das singularidades en materia competencial de cada entidade, deberán someterse os acordos ao Pleno da Corporación. Así pois, e logo de terse sometido xa a Comisión Informativa de Asuntos Xerais ao abeiro do previsto no artigo 52 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas, esta Alcaldía propón ao Pleno para a súa aprobación os seguintes acordos. Primeiro, ratificar o decreto de Alcaldía número 700/2019 de 11 de setembro de 2019, polo que se acorda a participación do Concello de Miño na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, adicional 1/2019, incluindo o proxecto denominado Renovación da Rede de Saneamento en Sombreu, Muradas e o Pedregal, aprobado por Xunta de Goberno Local de data 25 de setembro de 2019. Segundo, facultar expresamente al día para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. E terceiro, dar traslado deste acordo á Deputación Provincial da Coruña aos efectos de dar cumprimento ao requirimento formulado. Esta obra forma parte da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación a obras e servicios de competencia municipal na súa fase adicional 1/2019. Isto quere dicir que a Deputación engade aos fondos iniciais do Plan POS, do POS Plus, os remanentes que quedan durante o ano. Gracias a eso, Miño vai contar con máis cartos para facer unha obra que como esta que parece que era bastante necesaria. Non sei se queredes comentar algo. Comentar que nosotros damos el sí condicionado a que se incluya el aglomerado en el próximo POS, como ya habíamos comentado en la comisión anterior, y condicionado también a un informe de la secretaria respecto a la empresa Espina Delfín, que lo tengo en un ruego y si queréis lo quitamos de ruegos y lo metemos aquí, sobre quién debe asumir la obra. Se trataría de un informe respecto a las bases de la concesión del servicio. En a comisión xa se dixo, creo,
que si a idea era, como nos pareceu un pouco, non nos pareceu procedente, como estaba previsto, asfaltar unha rúa na que o saneamento estaba en mal estado, nos pareceu máis lóxico primeiro amañar o de baixo e despois asfaltar. Entón, vaise amañar o de baixo, que é o saneamento, e despois, evidentemente, vaise asfaltar, por suposto que sí. Respecto á petición do informe da secretaria, era, non? Sí. Vale. Pois cedo a palabra á miña compañeira, bueno, a portavoz do PSOE, que vai facer unha puntualización. Efectivamente. A portavoz do PSOE é concelleira de urbanismo. Vamos a ver. Vamos a ver, efectivamente, eso está nun rogo. Eu iba a contestar no rogo onde se pide o informe pero si quere xa yo contesto agora. No expediente xa está o informe da técnico municipal onde se examina o contrato e xa se di que non forma parte das obrigas que ten Espina del Pin. Esta obra de saneamento que se vai facer en Sombreu é unha obra integral, de aí que se añadira un porcentaxe que é o pos adicional, porque ustedes piden despois para a zona da Prata, e ademais está justificado e diuselles traslado deste punto, xa consta o informe da secretaria, da interventora e máis de Eva. O contrato, polo tanto, entendo que teñen copia desa documentación. Hai un informe emitido por Eva o 12 de setembro do 19, donde examina precisamente como informe técnico si efectivamente tiña obriga a Espina del Pin de facer esas obras, e di o seguinte: trátase de obras de renovación, ampliación, mellora, eliminando fendas, afundimentos, filtracións da rede, cara ao terreo, execución de arquetas, conexión de acometidas domiciliarias, xa que actualmente non dispoñen delas, ampliación da rede de pluviales, xa que actualmente tampouco realiza adecuadamente a recollida de aguas de escorrentía, e ditas aguas transcurren na súa maior parte por o pavimento, causando deterioros e inundacións. Desde o punto de vista técnico, non está estas obras dentro das obrigas a realizar por a empresa xestora da auga no Concello descritas no ano 2002. Efectivamente, no ano 2002 fixose unha ampliación de contrato suscrito por Deogracias Romeo López. En esta ampliación de contrato simplemente que se amplía o prazo da concesión, que agora vai abrangue hasta os 25 anos, pero o primeiro contrato que do mismo alcalde que tivemos aquí, que era Deogracias Romeo, este contrato que do ano 97, dentro das obrigas, dice o seguinte: non se considerarán incluídas en las obras de ampliación o renovación reposiciones que sean consecuencia del deterioro de las instalaciones derivadas del normal uso de las mismas. Calquera entende que as obras que se van facer en Sombreu é un saneamento que, según Di Agustín, ten como máis de 40 anos, hai que facer unha renovación integral, dai que se tuvera que utilizar un pos adicional, precisamente por eso, para facer a obra en condicións. Efectivamente, despois fará o reafirmado, pero está claro que iso xa teñen no expediente, xa teñen os informes, e, por lo tanto, si queres, xa lle queda contestado. Pero ti estás a falar dun informe que fixo a técnica municipal. E tamén está o informe da secretaria mostrando a conformidade con eso. Pero eu entendo que o informe da secretaria respecto ao informe que fixo a técnica municipal. E non vale. Vale. Non un informe si jurídico sobre a obriga de quen debe facer a obra. Vamos a ver, volvo a ler. No se considerarán incluidas en las obras de ampliación o renovación las reposiciones que sean consecuencia del deterioro de las instalaciones derivadas del normal uso de las mismas. Estamos de acordo en que isto non é unha reparación e que é unha renovación ou non? Emma, perdone. Sí. Nos vamos a pedir, vamos a seguir pedindo un informe jurídico da secretaria. Bueno, pues nada, pues a pedilo por escrito. A ver, esas, lo que estás a leer ahora, No, perdón, non pediu a palabra. Bueno, vale, perdone. Pois espere, ahora estou falando el. Está falando a alcaldesa en funcións. Vale, pois entonces espere un momento. Perdone usted. Claro, sí. Ben, o que podemos facer, se vemos esta discrepancia, é que interveña a señora secretaria e que diga si queren un informe, si pode ser procedente, nada máis, non teño máis que... A ver, o informe que obra no expediente, evidentemente, como ben decíades, un informe de conformidade co informe técnico, posto que os pregos detallan, aínda que de forma un tanto xenérica, as obrigas da empresa concesionaria, como tal require dos coñecementos técnicos para
identificar se as obras recollidas no proxecto técnico que era obxecto de aprobación estaban dentro das obrigas reflectidas no prego. Dado que é unha cuestión técnica, eu mesma lle solicitei a técnico municipal que informase sobre esta cuestión, posto que é algo técnico. Eu descoñezo se, bueno, a priori sí que parece evidente que non son obras de mantemento e conservación, pero a que coñecía que xa tiña informado técnicamente o proxecto era a arquitecta técnica municipal e, por tanto, a que tenga cualificación profesional e a capacidade para discernir se dentro das obras que están aí reflectidas están ou non as previstas. Logo, a vista deso, pouco me queda dicir, a persoa que tenga capacidade informa que non están dentro destas porque non son obras de conservación e mantemento e eu asumo, non vou discrepar dos coñecementos dunha técnica. Eu podo facer un informe aparte, pero non vai dicir máis que o que día a técnico municipal, posto que eu podome limitar o que di o prego, pero o prego di 4 cousas. Refírome, non sei exactamente o que queredes. Nós non falamos da obra, sí. Nós o que queremos é ter un informe jurídico de usted sobre o concurso que ganou esa empresa donde hai unha serie de artículos. Iso é o que queremos ter, un informe jurídico, non da técnica de urbanismo, jurídico. Mentras que non teñamos, decimos un sí condicionado, punto. Ora, vamos a seguir pedindo ese informe jurídico. Non hai outra, o sea, non falamos dun informe técnico, falamos dun informe jurídico. A ver, entendo que informe jurídico... Non hai no expediente, non hai informe ningún jurídico no expediente. Hai un informe xurídico sobre a aprobación do expediente. Hai un informe de un técnico en urbanismo que usted avala moi ben sobre o tema das obras, e nós estamos pedindo un informe jurídico sobre as bases do concurso. Sobre o que recolle o prego. Bueno, eso é unha remisión ao que di o prego, sí. Con eso facelo quedámonos todos tranquilos, polo menos o Grupo Popular. Que é o que pedimos, non é outra cosa. Estamos votando que sí, a obra condicionada a dúas cousas. Unha, que a obra do aglomerado se meta no pos deste ano que ven, e segundo, que teñamos o informe de usted. Non hai outra... Gracias. Algo máis? Algunha intervención máis? Pois entonces pasamos a votar. Votos a favor? Ben, vamos ao punto 3, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 5, reguladora da taxa por saneamento, así como do tratamento e depuración de aguas residuais, incluída a vigilancia especial dos sumidoiros particulares, e da ordenanza fiscal número 9, reguladora da taxa pola suministración de auga. Pode ler a proposta? Polo menos un resumen. Bueno, a proposta, todos os concelleiros a conocen, a dispoñen dela, e a proposta ten 13 páxinas e ten moitos números, entonces se lles parece, a señora secretaria vai facer un pequeno resumo para que entendamos todos. A proposta refírese á modificación, pois como ben dicía a concelleira, da modificación da ordenanza fiscal número 5, que é a reguladora da taxa de saneamento, por un lado, saneamento, así como tratamento e depuración de augas residuais, e, por outro lado, a taxa pola suministración de auga. O que se está a recoller na proposta é a actualización que se ven dando ano a ano, en función, a variación anual en función do IPC, do índice de prezos ao consumo. Como por mor desto, actualizanse as tarifas aplicándose o IPC correspondente, o do 0,30 en concreto, e o que se dispón na proposta é a aprobación inicial de ambas as dúas ordenanzas, así como a súa exposición pública polo prazo de 30 días, durante os cales se poderán examinar o expediente, presentar as reclamacións correspondentes, e no caso de que non se presentase ningunha, elevarase o acordo a definitivo.
no caso de que se presentasen, resolveránse as mesmas e posteriormente aprobarase no seu caso definitivamente. Esta actualización terá efectos ou a súa entrada en vigor será a partir do 1 de xaneiro de 2020. Algúnha intervención? Entón pasamos a votar. Votos a favor? Bueno, o punto 4 é o sorteo das mesas para as eleccións xerais de 2019, que se celebrarán o 10 de novembro de 2019. Noutros anos había que baixar a un ordenador nas oficinas, pero este ano contamos con algún medio máis e vámoslo facer aquí dentro do salón de plenos. Entón pedimos aos señores concelleiros do PP que se movan un poquinho para este lado para poñer a pantalla. Bueno, aparte, como sabedes, o programa permite que se saquen dende dous suplentes ata 9, ata un máximo de 9, dadas as dificultades que se teñen normalmente por mor das abstencións ou solicitudes varias que se presentan, propónse sacar ao máximo permitido, vale, os 9 suplentes, e despois coa finalidade de evitar futuros ter que realizar futuros plenos no caso de esgotamento de algunha das listas de suplentes, propónse, se vos parece ben, que se fixe, creo que xa facíades en outros anos, a partir de un número do censo electoral. A min pareceme que o máis obxectivo é que partísemos do 9º suplente, ese sea o que fixe a numeración de inicio, e despois o número que vos queirades, pois de 10 en 10, por exemplo, se establezan para que non salan familias completas, se establezcan os suplentes. Non sei se me explico. Se, por exemplo, o 9º suplente do presidente dunha mesa é o número no censo electoral número 10, por exemplo, pois o seguinte suplente, no caso de esgotamento dos 9 suplentes, sería o número 20, vale? Poderíase dar o caso, especialmente no do presidente, que a persoa que ocupase ese número no censo electoral non tivese a formación requirida para ocupar o posto de presidente. Nese caso, a proposta sería que fose a persoa inmediatamente seguinte que cumprise os requirimentos, vale, para ocupar o posto, e de seguir necesitando outros suplentes se partise, é que é complicado, do mismo número que tiñamos, é dicir, poñemos un exemplo, o que decíamos, sale o número 10 como 9º suplente, vale, esgotamos os suplentes e pasamos ao número 20. Se o número 20 non cumplise, pasaríamos ao número 20. Se o número 20 non cumplise os requirimentos e o cumplise o número 21 ou 22, ese sería o suplente. Ben, de necesitar máis suplentes, partiríamos do número 20 e sería o 30, porque é máis fácil levar a conta, vale? Independentemente de que o que salira fora o 21 ou 22 ou 23, vale? Se estamos todos de acordo, recollémolo no acordo plenario e así evitaríanos ter que realizar futuros sorteos, vale? Non sei se quedou claro, máis ou menos, vale? Recollémolo no acta. Daquela procedemos aos... Non sei se... Podemos correr hacia aquí. Non, solo mover un pouquiño así ya. Hacia aquí, para que poidas ver. Se algún quere... Bueno, claro, para ver. Simplemente darlle o botón, non sei se algún de vos lle quere dar en concreto ou se lle dou eu mesma. Como sedentaria, voy a dar... Perfecto. Vamos a hacer solamente un sorteo para todas as mesas e
salen os titulares e 9 suplentes para cada un dos postos de cada unha das listas. ¿Qué pasó? Ah, ay, qué mal se ve. Se ve mal. Está calentando. Apago luz. Una solo. No. Esta. Ahí, ¿No? sí. Espera, que hay otra. Ahí. Ahí. Procedo a darle aí onde pon o sorteo completo, porque vamos a sortear todas as mesas, vale? Cortamos. Ya salieron. Ahí está. Despois, se queredes as listaxes, Sí. podemos las extraer Sí, ao mes necesario, porque son bastantes suplentes en os listados que nos saca, únicamente nos salen os pero podemos exportarlas a un Excel, no Excel salirían todos os listados, vale? Os listados completos cos 9 suplentes. Esa que me sale. El campo de gol. Presidente. Despois se lles facilitará a cada grupo unha lista en papel. Una copia. A ver. Esa es. Vale. Sorteo mesa. Campo de gol. A ver. Pero se vos parece, agardamos a telas en papel, non? Más que velas, así non se pode ver. Non. Entón, Las imprimimos en papel. imprimimos e despois se hai algunha que queiramos saltar por ser apoderado ou interventor, se vos parece, vémola en papel. Mellor, non? Porque así vai ser un pouco confuso. Listo. Mesa 1A. Comenta a secretaria que, visto isto, que non é o que facíamos sempre, que será máis fácil dar un listado a cada grupo, que cada un vexa se hai interventores ou apoderados posibles, e despois que presenten un escrito aquí e listo. Sí, porque senón non vamos a acabar hoxe o pleno, como vexades, pero será máis fácil, non? Se vos parece. Sí. É que ademais o apoderado é o suplente número 8, pois tampouco procede, refírome, probablemente non se chega ao número 8. De todas formas, eu diría que seguirán pasando todas as mesas
todas as mesas porque hai que darlle legalidade. Sí, podémoslas ver todas. Que o vexa todo o mundo. Sí. Puxemos a do campo. Que mesa é? Mira, aí, mesa. Aí está a lista esa. Mesa. Se o público quere ver, que se sente aí contra as ventanas e se ve ben. Mesa. Vamos ir avanzando porque despois vamos las ter en papel.
Bueno, teremos unha copia e xa interventores e apoderados que presenten un escrito e listo. Bueno, antes de seguir co punto número 5, todos os concelleiros estaban xa avisados de que podería pasar isto, que temos 2 puntos extraordinarios na orde do día que a secretaria vai explicar, a interventora, vamos a explicar. Vamos a primeiro aprobar, bueno, decimos o título, non? Vamos a ratificar a urxencia destes 2 puntos que son, vai, interventora, por favor. A ver, o primeiro punto é unha solicitude de adhesión á medida 3 do acordo da Comisión Delegada de Goberno de 14 de marzo de 2019 que supón unha agrupación de los préstamos, vou falar en castelán porque o expediente está en castelán, xa que está dirixido ao Ministerio. Ratificamos a ausencia ben motivada. O razonamento da ausencia é porque este acordo que o Ministerio sacou no seu momento a través dun acordo da Comisión Delegada do Goberno de 14 de marzo de 2019, agora o pasado 9 de outubro abriu a aplicación e o plazo para poder solicitar e presentar as correspondentes adhesións polos concellos que estén dentro do seu ámbito de aplicación. A aplicación abriuse o día 9 e pecha o día 22. Deron 9 días hábiles para tramitar, non deu tempo a facer nin comisións, nin facer plenos, e os informes igual tiveron que facerse con moi escaso tempo. Pero, bueno, ese é o razonamento da ausencia. En todo caso, pedimos disculpas a todos os concelleiros por a tardanza, o sea, polo pouco tempo para analizar isto que non é doado, de ver e non é breve tampouco. Bueno, os concelleiros teñen a documentación dende as 2:30, que é cando atuvemos todos, e bueno, vamos a ratificar a ausencia. Votos a favor? Entonces, se a interventora explica un pouco este punto. Bueno, en concreto, o primeiro é unha medida 3, que eles consideran que é unha medida de aplicación obligatoria para todos os concellos e que supón a agrupación de os 2 préstamos que este concello formalizou no seu momento co Fondo de Impulso Económico. A raíz das condenas judiciais, o Concello de Miño, como sabemos todos, tivo que adherirse ao Fondo de Impulso Económico no ano 2015 e no ano 2018. Os préstamos que se formalizaron no seu momento, no ano 2015 concertouse un préstamo por 12.448.872,30 euros. Deste préstamo xa se fixo unha amortización ao 31 de decembro de 2018 por 1.556.109,04 euros. O segundo préstamo formalizouse no ano 2018 por importe de 1.025.996,74 euros. Este préstamo estaba en carencia, todavía non tivo ningunha amortización, co cal o seu capital vivo está totalmente, completo. A suma dos deus préstamos, dos importes vivos, supoñen un capital total, un importe vivo, por 11.918.760 euros. Iso é o que pretenden agrupar os 2 préstamos, inda que é de aplicación obligatoria, exixe un acordo plenario para que se solicite ante o Ministerio. O importante desta medida é que supón entrar en novo período de carencia no que é a amortización, polo tanto se moven os prazos tanto de pago de intereses como de pago de amortización. A primeira liquidación de intereses va a ser o 30 de xunio de 2020, a primeira amortización será o 30 de xunio de 2022 e a cancelación desta agrupación sería o 30 de xunio de 2028. O tipo de interés se fixará en 1,256. Xa o que comentei anteriormente, a aplicación cerra o 22 de outubro, antes desa data se terá que presentar o acordo plenario ca solicitude de adhesión e se aplicará de oficio polo Ministerio.
Ben, queren intervir? Bueno, ya les adelanto que vamos a votar que sí, como se podrían imaginar, porque conocemos el expediente e hicimos gestiones en Madrid con el secretario de Estado para Hacienda para la ampliación de estos plazos. En aquel momento ya se nos comunicó que se abriría esta línea de ayudas y en marzo, como ha dicho la interventora, llegó la comunicación del Ministerio con los pasos a seguir, confirmando que en este mes de octubre se abrirían los plazos y la plataforma. De ahí los 3 años de carencia, la ampliación del plazo y la agrupación de préstamos. Por tanto, votamos a favor, aunque no tuvimos tiempo de revisar como se merece la documentación. Eso, por desgracia, os plazos son os que son. Ben, hoxe é 17 de outubro e hoxe cumples exactamente 4 meses desde que este goberno municipal entrou nos despachos. Tomamos posesión o día 15, pero se empezou a traballar de feito o día 17. Creo que podemos estar satisfeitos de chegar a ter logrado isto en 4 meses. Dende logo, todas estas medidas e os pasos para conseguilas se deron nestes 4 meses, porque teño que decir que, por desgracia, xa nos gustaría chegar e ter todo feito. Sería moitísimo máis cómodo. Pois igual non estábamos a estas alturas entregando documentación ás 2:30 da tarde do mesmo día. Digo xa nos gustaría porque nos atopámonos que cando nos chegamos se acababa de firmar a liquidación do orzamento do 2018, que tiña que estar rematada antes do 1 de marzo de 2018. E teño aquí a resolución da alcaldía que se firmou o 13 de xuño de 2019. Lembremos que as eleccións foron o 24 de maio. Firmáronse polo señor Veiga Sabín, que nese momento era alcalde en funcións, e aprobaron a liquidación de gastos do orzamento en funcións, non antes do 1 de marzo. Pero a maiores deso, esta resolución que se aprobou tiña erros que se tuveron que corrixir o 9 de setembro, este pasado 9 de setembro. Entón, evidentemente, o primeiro paso que había que dar para conseguir, para todos estes trámites, para esta cousa tan importante para o pueblo como vai ser agrupar os créditos, era ter aprobada a liquidación. A parte de, para aprobar os créditos, había que tela aprobada porque manda a lei. Pero, bueno, non estaba. Non pasa nada, está ahora. Entón, a partir de aí se fixeron o resto dos trámites. É de salientar a clarividencia que tiñan vostedes, que xa sabían todo isto. Corríxame porque penso que non podo me equivocar na data, que 1 de xuño, ou un día antes, penso, do ano 2017 xa sabían que o 9 de outubro, de 2019 iba a salir isto. É unha clarividencia digna de destacar. Bueno, nada máis. Votos a favor? Non, pido a palabra. Sí, vale, se quere, se me permite. Se quere falar, fale. Sí, no, eu digo, pregúntolle o que vamos a aprobar aquí, que gestións fixeron ustedes en Madrid. Vamos a ver, a comunicación desto chegou ao Concello en marzo, aquí. En ese comunicado que chegou ao Concello, falábase que en marzo, ou en outubro, abriríase o plazo para solicitar. Dígame usted que fixeron ustedes. Voulle dicir. A ver, mire, voulle dar un exemplo para que o entendamos todos, porque é certo que ao mellor nós sabemos os datos, pero o público non ten, evidentemente, ainda nós non hai pouco que temos estes datos, pero o público ten menos. Entón, para que o entendamos todos. Se eu vexo unha convocatoria dunha beca ou dunha axuda, imaginen, para facer unha casa, unha subvención, e sale publicada no BOP, por exemplo, non podo dicir vou encargar unha casa e vou facer unha casa porque saleu publicado no BOP. O que teño que facer é ler o BOP
ver as condicións que me piden, cumplilas e solicitalo e xustificando cumprir esas condicións. E unha vez que fago todo iso, agardar a que me aproben. Entón, cando me aproben esa subvención ou axuda, pois podo dicir, agora vou facer unha casa. Vostedes, o que viron foi efectivamente un anuncio. Unha comunicación no Concello. Bueno, pois... Que ten usted aí, se quere ver, ten unha comunicación no Concello. Bueno, estaba falando, se me deixa... Vale, pero non un anuncio. Ten usted unha comunicación oficial no Concello. Bueno, pois moi ben. Xa leu unha comunicación oficial no Concello. Perdón. En marzo, estábamos gobernando nós, en marzo. Ben, sí, vale. Sí, non, eu non yo discuto, para nada. Sí. Bueno, a ver, vamos a falar. A partir diso, eu xa lle acabo de decir, non tiñan aprobada en marzo, tiñan que ter aprobada a liquidación e non estaba aprobada. Aprobouna vostede mismo e firmouna vostede mismo, entendo, en xuño, en funcións. Cal é o problema? Cal é o problema? Dígame. A ver, primeiro... Non vamos cumprir as directrices. Bueno, vamos a ver. Me deixa... Vamos a ver. Se non estuviera aprobado, estábamos listos. Vamos a ver. Se vostedes queren ter o mérito... Non queremos... Vamos a ver. Solamente queremos cada un o seu. Moi ben, pois vamos a darlle cada un o seu. Ten vostede toda razón. E vamos a darlle cada un o seu. Primeiro, se a cada un hai que darlle o seu, me parece bastante triste que neste momento que se pode conseguir para o pueblo de Miño un alivio enorme nas súas contas que poden pasar de pagar cada ano 1,5 millón de euros a pagar 600.000 euros, que eso vai representar pois para o pueblo pois un cambio tremendo de administrar a miseria, de vivir na miseria, podemos pasar a poder facer algunha obra ou poder salir da situación económica asfixiada que vostedes mesmos recoñecen e todos recoñecemos, evidentemente. Se a vostedes lles preocupa levar o mérito, pois van levar vostedes o mérito. O mérito que teñen vostedes, sabe cal é? Nesta débeda. Créala. Teñen todo o mérito. E ademais, non hai discusión posible. Vostedes non pediron os avales, vostedes recurriron e volveron a recurrir. Non ten a palabra. De momento non ten a palabra. Non estou falando eu. Ben, vostedes non pediron os avales, vostedes recurriron contra os veciños, vostedes puxéronse do lado da empresa, vostedes non se sentaron nunca a falar cos veciños. De feito, unha das cousas que ao mellor tamén teñen vostedes o mérito, falaremos despois, que se conseguiu hai un mes e pico, foi que os veciños expropiados con gran xenerosidade renunciaran a 300.000 euros, a casi 300.000 euros de intereses sobre os intereses, que se pagaron porque vostedes non fixeron nada desde decembro, cando tuveron a sentencia de que tiñan que pagar. Ben, entón, queren mérito? Pois ese é o seu mérito. Queren levar o mérito de outra cousa? Leven vostedes o que queiran. A xente non é tonta, os números están aquí, e, bueno, todos sabemos ler. Ahora, vostedes queren o mérito? Non hai problema. No, eu solamente lle preguntaba... Pode pedir a palabra, por favor. ¿Pedir a palabra? Sí. Vale, gracias. Además, en hora boa por estar presidindo o pleno. Creo que hai cousas que están fora de lugar. Vale. Perdón. Eu que estaba preguntando se ustedes fixeron algo desde ese tempo para conseguir isto, porque ustedes na prensa e nos medios están dicindo que conseguiron solucionar o tema da deuda. Isto son unhas líneas do goberno central. É que desde o Concello, usted non me pode negar que eu fun a Madrid. Eso non me pode negar, creo. E segundo, estas foron unhas líneas que naceron desde Madrid. É que non é para Miño solo, é para Miño e para algúns concellos máis. Entonces, mire, perdón. Usted falou antes que, por exemplo, que non se pidieran os avales. A mí negouseme por parte de ustedes, nestas bancadas, moitas veces, que eu non pedira os avales. Hasta que nun pleno lle presentei un escrito pedindo avales. Desos avales, que non digo que foran todos, desos avales, recórdeme moi ben que foi no 2008, cando os pedín, estando de alcalde en funcións, hai unha sentencia agora donde nos dan esos avales ao Concello. Estamos pendientes...
Perdón, rematou? Déixeme, si quere. Non, vamos a ver. Pois, eu o que lle pregunto é vostede o portavoz do PP? Pero vamos a ver. Pero é vostede o portavoz? Dígolle unha cousa. É vostede o portavoz do PP? Usted quere deixarme falar ou non? Vostede falou. Vale, pois moi ben. Ben, votos a favor? Sí. Ben, agora temos outro punto extraordinario que é respecto á medida 4 desta mesma convocatoria e que vai explicar a interventora. Bueno, relacionado exactamente coa medida anterior, coa medida 3, no mesmo acordo se contempla unha medida cuarta. Esa medida cuarta, digamos que parte da medida 3 e unha vez agrupados os préstamos, o que permite a medida cuarta é ampliar o préstamo previamente agrupado na 3 a 10 anos máis de amortización. Polo tanto, se o préstamo anterior, o agrupado, vai nacer con unha finalización para o 2028, este finalmente, unha vez que se agrupe, se procederá a ampliación e se prolongará ata o 2038. Polo tanto, o alivio na carga financiera si va a ser moitísimo máis grande. Non só se respetará o anteriormente dito sobre o período de carencia, senón que a maiores a amortización se estende hasta 2038. Se ve en esta medida, a diferencia da anterior é de aplicación obligatoria. Esta medida é de aplicación voluntaria. O Concello ten que tomar o acordo de adherirse e o Ministerio, neste caso, si suxeita esta medida cuarta a que se aprobe novo plan de axuste. O Concello, o pasado 13 de setembro, aprobou un plan de axuste, como todos sabemos, para solicitar unha nova adhesión ao Fondo de Ordenación para o pago dos intereses. E recordades, o Concello ten plan de axuste, e a situación dese plan de axuste é aprobado polo Concello, pero pendiente de valoración e aprobación polo Ministerio. Polo tanto, a situación de Miño era un pouco peculiar, porque non temos un plan aprobado e valorado favorablemente polo Ministerio, pero tras consultas co organismo competente se nos indica que se pode presentar o mesmo plan que xa trouxemos anteriormente para adherirnos ao Fondo de Ordenación, efectuándolle pois as matizacións e aplicacións desta medida cuarta. Entón, o plan de axuste que se trae, ademais de adhesión, este acordo leva a adhesión, a solicitud de adhesión e a aprobación de novo plan de axuste. En este caso va a ser un plan de axuste do 2019 ao 2038. As medidas que recolle o plan son as mesmas que xa se dixeron anteriormente, unha medida en ingresos, respetando unha serie de ingresos que nos van a facilitar a deputación, e as medidas de gasto son as mesmas, nunha medida de suprimir unha serie de plazas, rebaixar o gasto corrente e unha serie de amortización extraordinarias para que o Concello poda dar cobertura a todos os gastos e a todas as amortizacións dos préstamos durante toda a vida. Bueno, respecto a estas medidas, nada máis, o mesmo, é convocada o 9, porque repito un pouco o que decíais antes, a apertura da aplicación é a que marca as condicións. Entón, as condicións que fixa o Ministerio son as que el previamente, independentemente que o acordo se faga pola Comisión Delegada do Goberno o 14 de marzo, eles que a apertura da aplicación marcan o inicio, marcan as condicións. De feito, no plan anterior, que sí que ven retocado, a extensión que xa nos de forma previsora se meteu nese plan, a extensión estaba a 2039 por indicacións mesmas do propio Ministerio, que agora, cos seus estudios definitivos, a extensión baixa un ano. Se vos fixades no anterior plan, era o 2039. Neste caso vai ser o 2038, por indicacións del e correccións del. Que todo isto, ao facerse cas prisas e cos plazos tan breves que dan, pois tamén incurren en errores e rectifican. Entón,
Esas son as dúas únicas monetizacións do plan que traeremos agora co plan anterior. Se pode considerar un modificado anterior, pero neste caso o Ministerio considera que debe ser novo, porque o anterior non o teñen valorado. Pero unha refundición onde simplemente se ampliaron do 31 ao 38 e se matizou ese exercicio que desaparece da ampliación de ir ao 38 ao 39. E penso que no expediente non hai nada máis así a salientar. Eso, que se deberá solicitar igual e que neste caso sí quedará suxeito novamente a unha valoración polo Ministerio para que nos den o visto bo para poder despois formalizar a operación, que serán con outras entidades de crédito, non cas que estamos a traballar agora no Fondo de Impulso Económico. E neste novo plan se incorpora e segue a preverse a adhesión proyectada ao Fondo de Ordenación 2020. Fíxose unha refundición da situación proyectada e desta, por indicacións e correos continuos que tivemos esta semana co Ministerio, que é un pouco que marca as pautas e que eles mesmos levan as pautas agora mesmo un pouco deprisa e correndo no aire. Pero bueno, neste caso supoño que toda esta información si será definitiva e non correxida por eles. Temos que ratificar a urxencia primeiro. Votos a favor? Ben, bueno, creo que a explicación da interventora, dentro do que podemos entender nestes grandes números, é bastante clara. Non sei se queredes decir algo. Ben, pois entonces votos a favor. Ben, gracias a todos por aceptar estos puntos extraordinarios. Penso que hoxe é un día para celebrar en Miño, dentro de que estábamos mal, ahora estamos un pouquiño menos mal. Entón creo que debemos estar satisfeitos todos do conseguido. Todos votamos e os beneficiarios vai a ser o pueblo. Entón creo que eso nos debe satisfacer a todos. Pasamos ahora ao punto número 5, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía, dende o 2 do 9 de 2019, número 688/2019, ata o 6 do 10 do 2019, número 763/2019. Se enviaron aos grupos, os concelleiros conócenas. Non hai. Ben. Entón, pasamos ás mocións. En primeiro lugar, hai unha moción do Grupo Socialista que vai ler a portavoz. Por favor, Emma. É unha moción sobre o corredor atlántico ferroviario. O Regulamento da Unión Europea 913/2010 do Parlamento Europeo e do Consello de 22 de setembro de 2010 sobre unha rede ferroviaria europea para un transporte de mercadorías competitivo estableceu unha serie de corredores europeos de mercadorías para aumentar a competitividade do ferrocarril frente a outros medios de transporte. Estes corredores europeos constituyen a semada espina dorsal das redes transeuropeas de transporte definidas nos regulamentos 1315/2013 do Parlamento Europeo e do Consello de 11 de decembro de 2013 sobre as orientacións da Unión para o desenvolvemento da rede de transporte, e 1316/2013 do Parlamento Europeo e do Consello do 11 de decembro de 2013, polo que se crea o mecanismo Conectar Europa. Dos 9 corredores ferroviarios e marítimos para o transporte de mercadorías definidos pola Comisión Europea no ano 2010 e que incidirán de xeito decisivo no desenvolvemento dos territorios, 2 transcorren por España, que é o corredor mediterráneo, antes corredor ferroviario de mercadorías, onde todos os portos e provincias quedan dentro do eixo prioritario, o corredor atlántico, antes corredor ferroviario de mercadorías 4, que foi definido conectando grande parte dos portos portugueses e dando saída a Europa mediante unha vía que dende Madrid e Valladolid continúa polo País Vasco para sair a Francia, quedando excluída Galicia entre outras comunidades. Hai que salientar que o trazado final do corredor poderá beneficiarse do citado Programa Comunitario de Subvencións ás Infraestructuras Conectar Europa. A consecuencia da marxinación na que quedaría o noroeste español co trazado inicial no ano 2017, creouse a Plataforma Atlántico Norte, integrada polas asociacións de empresarios e cámaras de comercio de Asturias, Cantabria, Lugo, Orense, Pontevedra, Coruña e León. Esta plataforma instou ao Ministerio de Fomento en xaneiro de 2017 a propoñer á Comisión Europea a extensión do corredor ferroviario número 4
corredor do Atlántico definido no Regulamento da Unión Europea 913-2010 as seccións ferroviarias de Palencia, León, Xixón, Avilés, Palencia, León, Coruña, Vigo, Palencia, Santander. Todo isto dentro do corredor atlántico. Tamén instaba o Ministerio a presentar todos os proxectos posibles que contribuísen ao desenvolvemento das autopistas do mar na área atlántica, incluindo as infraestructuras de acceso, áreas logísticas, servicios e equipamentos de portos. As convocatorias de subvencións para infraestructuras anos 2017 e 2020 do mecanismo Conectar Europa. Por todo isto, a Administración Central, Ministerio de Fomento, rectifica e manifesta que as conexións ferroviarias do noroeste peninsular tamén son prioritarias, abríndose a presentar todos os proxectos que cumpran os requisitos para ser beneficiarios das axudas citadas e que mellorasen as conexións ferroviarias. O 6 de xuño de 2018, a Comisión Europea incluye na proposta de revisión do mecanismo Conectar Europa a ampliación do corredor atlántico da rede transeuropea de transporte, incorporando, entre outros, o itinerario Coruña-Vigo, Orense-León. Inicianse neste momento os trámites para aprobación polo Parlamento Europeo e o Consello. O 18 de setembro de 2018, a Plataforma Atlántico Noroeste organiza en Xixón unha xornada de promoción e información sobre o corredor Atlántico Noroeste. O 28 de xaneiro de 2018, a Xunta de Galicia organiza unha xornada para impulsar o corredor Atlántico Noroeste ca participación do Principado de Asturias e a Xunta de Castilla e León. O 20 de febreiro de 2019, o Ministerio de Fomento presenta en Madrid o Plan Directo do Corredor Atlántico, incorporando no trazado conexións con León, Orense, Vigo e A Coruña. O 17 de xullo de 2019, as confederacións de empresarios de A Coruña e Lugo reiteran a petición de respectar a estrutura inicial do trazado do Corredor Atlántico en Galicia, mantendo a forma en Y, derivando a Coruña Ferrol e a Vigo dende Monforte, rexeitando o trazado proposto de A Coruña, Vigo, Orense e Palencia. Actualmente todo indica que se está a apostar polo trazado Monforte-Vigo a Coruña, prexudicial para as comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Este trazado obriga a que os tráficos de mercadorías para Coruña e Ferrol cheguen vía Vigo e non de xeito directo como sería desexable de respetarse o trazado en forma de Y. Na zona norte de Galicia, demanda o trazado en Y, estimando que tanto a conexión Monforte-Vigo como Monforte-Ferrol-Coruña son esenciais para o desenvolvemento económico e empresarial de Galicia, a posta en valor dos portos galegos e o impulso da intermodalidade. Os portos de A Coruña e Ferrol deben estar incorporados ao sistema logístico do noroeste galego, posibilitando o acceso a axudas europeas para mellorar a liña ferroviaria como as de Conecta Europa, que permiten a circulación de trens con tecnoloxía actual, eléctricos con velocidades e sistemas de seguridade axeitados. Outras vantaxes deste trazado serían a conexión do tecido empresarial do noroeste de Galicia con Europa, favorecendo o acceso aos mercados e unha aposta por un transporte sostible. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista propón neste pleno que se aprobe o seguinte acordo: aprobación da iniciativa proposta pola Plataforma Atlántico Norte apoiada pola Asociación de Empresarios de Ferrol Terra para que o trazado do corredor atlántico ferroviario en Galicia chegue de forma directa aos portos de Galicia e Ferrol e que se traslade ao Ministerio de Fomento e á Comisión Europea o apoio ao trazado Monforte-Lugo, Monforte-Vigo. Aprobamos a urxencia primeiro. Sí, aprobamos a urxencia. Votamos a urxencia, perdón. Votos a favor? Ben, si queredes decir algo. Nada, vou adiantar que imos votar a favor da moción. Ben, pues, daquela, votos a favor. Vale. Hai tamén, ahora, unha moción, da igual, non? Empezamos pola que queirades. Empeza pola que queiras. Vou empezar pola de apoio ao sector marindustria alimentario da comarca fronte ao proxecto de reforma de legislación de costas. Exposición de motivos. Os proxectos de reforma da Lei de Costas e do seu regulamento causan unha enorme preocupación no conxunto das actividades económicas que, para exercer en condicións aceptables de rentabilidade, se ubican na franxa costeira, fundamentalmente porque precisan un emprazamento e unha disposición para a captación de auga do mar. Isto levas a cabo mediante mecanismos de impulsión e saída dispostas na zona que vai dende as súas instalacións ata os puntos de captación e saída baixo a auga, soterrados, aprobados e adaptados a todas as normativas vixentes na actualidade. O proxecto de reforma do Regulamento de Costas que está elaborado o Ministerio para a Transición Ecolóxica e que polo seu gran calado vai obrigar a reformar tamén a Lei de Costas preocupa enormemente aos sectores produtivos afectados, dado que se pretende introducir unha serie de novos preceptos que amparan algunhas interpretacións moi restrictivas que se estaban a facer da Lei de Costas
e disemínanse por todo o seu articulado novos preceptos moi xenéricos e abstratos que recrudecen as exixencias medioambientais en claro detrimento das posibilidades de exercicio lexítimo e sostible das actividades ligadas tradicionalmente ao mar de Galicia, que son as que conforman o tecido produtivo costeiro da nosa comunidade autónoma en xeral e de algunhas comarcas en particular. O borrador do novo regulamento recorta drásticamente, por exemplo, a figura da prórroga extraordinaria das concesións de ocupación de dominio público marítimo terrestre, desvirtuando a letra e o espírito co que se creou esta figura na reforma da Lei de Costas de 2013, e que precisamente viña a apoiar as actividades productivas costeiras que ian chegar a término e, polo tanto, ser desmanteladas no 2018, 30 anos despois da Lei de Costas originaria de 1988. A chave do debate está en que a dita lei creou unha figura novidosa que deixou sen efecto a limitación do prazo máximo de duración establecido na Lei de Costas de 1988, creando precisamente unha prórroga extraordinaria a contar dende a data na que esta se solicitara, tal como a lei e o regulamento establecían e seguen a establecer. O que se pretende coa reforma do regulamento é modificar o día de cómputo inicial, atrasando 30 anos atrás, ata o día 1 da concesión en vigor. No mesmo sentido, reforzanse os requisitos necesarios para renovar as concesións e para obter prórrogas das existentes actualmente, pasando dos 4 criterios orientativos ata hoxe vixentes aos 18 que se pretende introducir. E o máis preocupante é que a maioría destes novos requisitos quedan nunha total indefinición, de xeito que se deixa a porta aberta para a arbitrariedade máis absoluta á hora de decidir, dende un despacho ministerial, a cales das nosas empresas e sectores se lles permite continuar e cales serán expulsadas. Exemplo desa abstracción é, polo tanto, da inseguridade xurídica que provoca son requisitos como impacto paisajístico, protección ecológica de la interacción tierra-mar, el incremento a altura de ola o cambios de dirección o oleaje, artículo 135.4, e otros criterios como aplicación de lo previsto en cualquier otra norma española y europea, así como los convenios internacionales que contengan regulación relativa a la costa y al mar. Citas textuais do borrador do novo regulamento. Sobre unha base tan endeble e maximalista preténdese revisar todas as ubicacións actuais na costa que, segundo os informes do Ministerio, poidan non coincidir cos novos criterios do borrador, algo que pode ter consecuencias devastadoras para os sectores produtivos galegos vinculados á costa e a toda a economía social e pesqueira, ao verse potencialmente afectadas non só as industrias produtivas do país, senón tamén unha enorme cantidade de explotacións asociadas á miticultura, acuicultura de bivalvos e marisqueo, ademais de edificacións, entre elas vivendas. Por outra banda, a experiencia destes sectores evidencia que non son en absoluto actividades insostibles dende o punto de vista medioambiental, como demostra o feito de que estean fortemente controlados por distintos organismos públicos. E, de feito, en ningún punto do borrador se afirma que a causa da modificación sexa unha problemática de tipo ambiental, senón únicamente unha decisión conceptual. A aposta das autoridades de costas por un litoral libre de actividade productiva, o que a súa vez supón optar por un uso preferentemente recreativo, para o que, por suposto, tampouco se dá ningunha alternativa, fronte aos usos produtivos tradicionalmente vinculados ao mar. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular propón neste pleno para a súa aprobación se procede que se adopte o seguinte acordo. Instar ao Goberno do Estado, especialmente ao Ministerio de Transición Ecolóxica, a que 1. Reconoza a realidade da Comunidade Autónoma Galega da nosa comarca en relación á realidade histórica e socioeconómica do sector marindustria, acuicultura e marisqueo, que ao longo do último século serve como base fundamental para o desenvolvemento socioeconómico desta comunidade e que pon en entredito un regulamento absurdo que demostra un claro descoñecemento da realidade social da nosa comarca. 2. Con carácter previo á aprobación de modificación algunha, entablar unha mesa de análise e negociación cos sectores vinculados ao mar para alcanzar un acordo que permita que o proxecto do Regulamento Xeral de Costas e a Lei de Costas teña en conta as reivindicacións socioeconómicas do sector do mar en Galicia. 3. Negociar e aceptar un acordo que teña en conta no proxecto deste regulamento e na súa lei no referente ao prazo das súas concesións para actividades económicas do complexo marindustria da comarca que, para o seu indispensable funcionamento, deben estar no litoral que se comece a contar o prazo de concesión a partir da solicitude da prórroga extraordinaria e non dende a data de concesión orixinada. E cuarto, dar traslado do presente acordo ao Goberno do Estado. Gracias. Portavoz. Sí, vamos a ver. Nós non estamos de acordo co
co argumentario que expoñen ustedes nesta moción. Primeiro, a lei é do ano 2013, como usted ben dice, o que hai un proxecto de regulamento desta lei de costas, que a base esencial da súa modificación non é un capricho dun ministro, porque ademais as leis non as fan un ministro, sino que se fan nun ministerio, sino que hai un informe da Abogacía do Estado donde a base fundamental, por iso está o proxecto de reforma, é que hai determinados apartados de regulamento que son incompatibles, ao menos é o que a xustificación que ven na exposición de motivos dese proxecto de reforma do regulamento, non da lei. A lei é do ano 2013, este proxecto está sin aprobar. É certo que ten moitas alegacións, está pendientes de examinalas. De feito, moitas das emendas que se fixeron no Senado foron aceptadas. Pero o regulamento, repito, faise precisamente por este informe da Abogacía do Estado, onde se di que é incompatible determinados artículos do citado reglamento coa propia lei de costas. Non está claro, eso dicen ustedes no seu argumentario, que o reglamento vaya a modificar a lei de costas, porque se o reglamento modificar a lei de costas, primeiro hai que modificar a lei de costas, porque o reglamento é unha norma de desarrollo dunha lei principal. Por lo tanto, eso é un dato falso. Respecto ao tema dos 75 anos, bueno, por outro lado tamén quero suliñar que hai un informe, é dicir, cando estas medidas, cando se fan reformas en estos temas de litoral e de aproveitamento de empresas que utilizan o mar, agricultura, pesca, determinadas empresas, estamos co tema do medio ambiente. Hai un informe no Parlamento Europeo que se conoce como informe Auken, que reclama a protección do medio ambiente, determinadas actividades que poden ser nocivas de cara ás empresas que desarrollan estas actividades. O que dice o informe é que as actividades económicas generadoras de riqueza e de empleo deben ser compatibles ca protección da costa e do medio ambiente, e de feito aconsellan a reducción de plazos e limitacións de establecementos de servicios de playa. O que precisamente se busca nesta reforma deste regulamento é que se rixa por criterios máis obxectivos, que teña unha redacción máis clara e máis específica, e que as concesións e as prórrogas sean compatibles con determinadas medidas medioambientales. De feito, donde máis se ten en conta é Galicia e Canarias, porque precisamente son zonas de litoral especialmente sensibles a este tema. E é certo que o que por lo menos a información difundida é que non se vai, é certo que hai certa preocupación por parte das empresas, pero que o que se vai requerir ás empresas é un informe medioambiental autonómico específico. As concesións vanse manter nos 75 anos, a zona de servidumbre redúcese en algúns casos especiales. E é certo que hai que ter caso por caso, non en xenérico, como se facía na anterior lei. Non me refiero á do 2013, sino incluso á do 88, que era a primeira que fixemos, que saliu neste país. E é certo que na zona de dominio público marítimo terrestre habría moita subxetividade, e iso hai que regularlo de forma que a xente poida ver incluso onde onde se fixa a línea de dominio público, que se chama publicidade. E repito, isto ven de Europa, non é unha cousa que se diga que se a capricho do ministro, e por outro lado xa non é que só veña de Europa, sino que precisamente hai un informe, repito, onde dice que hai que reformarlo porque é incompatible ca propia lei. Por lo tanto, este grupo vai votar en contra da moción. Ben. Evidentemente non esperábamos que estivesen de acordo con o noso argumentario, pero nós tampouco compartimos o seu. Nos o que sabemos é que vai ter un importante impacto nas confrarías e na actividade do marisqueo, e que este non vai ser positivo. Respeto que voten en contra, pero nós evidentemente vamos votar a favor. Bueno, a min que ustedes, de verdad, a min o que me sorprende bastante é que ustedes, a min cóstame bastante, cando presentou a moción, de verdad que me lín o proxecto de reforma do regulamento, incluso leín un informe de Uría y Menéndez, que é un tratadista de dereito prestixioso, e cóstame sacar a conclusión de que xa é perxudicial sin máis. De verdad que, eu non sei, pero a General Motors estáse perdendo uns currículos tremendos. Alégrome que ti teñas un bon currículum, pero creo que descoñeces o meu. Por iso xa dixo que se están perdendo. Pois se os descoñeces non podes opinar. Se queredes... Porque eu non opino do teu currículum, con lo cual espero que non opines ti do meu, nin da miña intelixencia.
Non, ao contrario, sí. pareceme brillante. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? Votos en contra? Entendí, Xermá, que sí. ¿Qué? Sí, Ben, dache a prisa. hai outra... Faltaron máis por aí, non? Sí. Digo eu. Sí. Le. Non digo nada. No. Bueno, entendo que son 8 a favor, 8 Oito. en contra e 4 a E favor. 4 a favor. Apuntados está ben. Ben, hai outra Ben, moción estamos ao revés, que estamos se ao revés. fai o favor de... Sí, yo tamén. Sí. Por favor. Para a adopción urxente de medidas que salven o futuro da central térmica das Pontes. A central térmica das Pontes é o maior grupo de produción de enerxía de Galicia e dá emprego directo a 700 persoas, xerando un impacto económico na zona de 80 millóns de euros ao ano, a través da compra de bens, servizos e salarios. Desde marzo de 2018, a instalación estaba inmersa na adaptación á Directiva de Emisións Industriais da Unión Europea, comprometendo un investimento de 2.017 millóns de euros para garantir unha alta eficiencia ambiental e cumprir máis aló dos requisitos desta norma comunitaria. De feito, tras as obras, a central cumprirá cos valores BREF, mellores técnicas dispoñibles, aínda máis exixentes. A central térmica acordou a paralización da súa actividade en 5 meses e suspendeu gran parte da execución do investimento previsto, como consecuencia dunha política enerxética desordeada por parte do Goberno de España, que aboga polo abandono anticipado do carbón sen dar resposta ás consecuencias en termos de actividade económica e emprego nos territorios afectados, nin en termos de garantías da subministración eléctrica a un prezo competitivo. Esta situación xa viña sendo moi preocupante en xeral polas súas consecuencias sobre os traballadores, empresas e sectores vinculados á central, especialmente os transportistas, que levan 5 meses sen poder traballar. A maiores, en outubro do ano pasado, a través da aprobación dun Real Decreto, o Goberno Central, unha vez que xa tiñan identificadas as empresas que decidiran comprometerse cos investimentos requeridos para adaptarse á Directiva de Emisións Industriais, retirou o imposto de hidrocarburos á produción eléctrica, coñecido como céntimo verde. A xeración con gas, pero non a xeración con carbón. Esta decisión rompeu claramente coa neutralidade tecnolóxica, prexudicando as instalacións que empregan carbón, como é o caso das Pontes. Así, o pasado 27 de setembro, Endesa comunicaba a descontinuidade da produción das súas centrais térmicas, entre elas a das Pontes, é dicir, o seu próximo peche. Decisión que ten unhas implicacións dramáticas para Galicia en xeral e para a comarca de Ferrolterra, Eume e Ortegal, Terrachá e Mariña Lucense en particular. Este peche materializaría a perda de centos de empregos nos concellos desta comarca e terá un impacto socioeconómico de dramáticas consecuencias. Non podemos tolerar esta situación nin manternos impasibles ante o desmantelamento dun sector económico que xera moita riqueza e do que viven centos de familias e, por iso, debemos amosar a unidade de acción que os nosos veciños que traballan nesa central e veciños ponteses que nos acompañan cada verán se merecen para denunciar este novo castigo e exixir inmediatamente solucións que garantan o futuro dos empregos e que eviten unha nova reconversión industrial nesta zona. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular propón neste pleno para a súa aprobación, se procede, que se adopten os seguintes acordos. A supresión do céntimo verde para o carbón, ao igual que se ten realizado para outras tecnoloxías, como é o caso do gas, garantindo deste xeito a neutralidade tecnolóxica. A adopción dun mecanismo de compensación de pagos por capacidade pola disponibilidade para cubrir a demanda en horas punta do servicio eléctrico, o establecemento dunha exención das medidas fiscais preventivas na Lei 15/2012 do 27 de decembro de medidas fiscais para a sustentabilidade enerxética ás centrais térmicas de carbón de importación que estean en proceso de adaptación á Directiva de Emisións Industriais, a fixación dunha retribución específica nos casos en que se estea utilizando, por exemplo, biomasa forestal para o funcionamento destas centrais térmicas, a súa participación na iniciativa conxunta que a Xunta de Galicia está a impulsar con sindicatos e axentes sociais e económicos na defensa dos intereses do emprego directo e indirecto vinculado á central térmica das Pontes, apostando así por unha transición enerxética xusta e ordenada. A exixencia ao Goberno de España da aplicación de medidas urxentes para garantir a inmediata reapertura da central das Pontes e, no caso contrario, a dimisión da ministra de Transición Ecológica, Teresa Rivera, principal responsable da situación da central pontesa. Gracias. Sí. Vamos a ver, sustancialmente nos estamos de acordo en apoiar as movilizacións que están facendo as Pontes en que se leva a cabo a transición enerxética. É certo que Endesa
creo que vai facer unha forte inversión de forma para eliminar emanacións de azufre, determinados elementos contaminantes que evidentemente descoñezo. Si ustedes están dispostos a retirar o punto 6, porque nos entendemos que a responsabilidade non é da ministra, a responsabilidade ven de Europa e de acuerdos e convenios internacionales respecto ao uso do carbón. Os minerales fósiles non son deste siglo, foron do siglo pasado. Os minerales fósiles combustibles non son do siglo pasado. Entón, se estuveran dispostos a retirar ese punto, nos non teríamos inconveniente, incluso a exixir ao Goberno de España medidas urxentes para garantir o investimento e a viabilidade que o que reclama, o que usted ademais opón no argumentario das medidas que se poidan implantar para a viabilidade das empresas. Desde logo, do punto 6 non podemos estar de acordo. Si que é verdad, non sei se o van a facer ou non o queren facer, ou o punto 6. Bueno, pois entonces nese caso nós como sustancialmente está. Porque según González Formoso, Sí, pero non está pelexando na UE como forma distinta. bueno, que diga González Formoso que o Ministerio non está pelexando non quer decir que sea culpa da ministra. E ademais, o que dice González Formoso é por o que está pelexando non é porque por o tema do carbón, que sea un tema obsoleto, sino por o tema dunha transición enerxética. Hasta 2050, Sí. España, en concreto en As Pontes, en Galicia, ibase facer todo este cambio de maneira xusto ordenada hasta o 2030, e a señora ministra decidiu que se facía xa, sin máis. Bueno, estoulle dicindo, como non vai retirar ese punto... Entonces, entendemos que non está cumprindo coas súas funcións como ministra de mirar pola industria, en particular de Galicia, e non vou retirar o punto. Bien, bueno, pois, de todas formas... Entendo que non o apoyen. Non é que non o apoyemos. Vamos a ver, tampouco vamos a votar en contra porque sustancialmente estamos a favor. Dese punto non estamos a favor. Sustancialmente, xa lle digo, estamos a favor menos en pedir a dimisión da ministra. Pero tamén é certo que lle vou argumentar unha cousa que me sorprende, que pidan a supresión do céntimo verde porque a crearon ustedes na Lei 15/2012 medidas fiscales para a sostenibilidade enerxética, posteriormente foi modificada por o Goberno. Ahora estou falando, por favor, espere un momentiño e despois usted fala que si lle dan a palabra. Mire, o céntimo verde é o impuesto de hidrocarburos que se aplicou a gasolinas e gasóleos. Tuvo moita relevancia no sector eléctrico e no gas natural. Este céntimo verde que se aproba por a Lei 15/2012 despois foi modificado por o Real Decreto 15/18 medidas urxentes para a transición enerxética. Este imposto, creado por o ministro Soria, permitiu sustanciales ingresos ao sector eléctrico procedente de generación eléctrica mediante gas natural e do consumo deste combustible. Este céntimo verde establecido nesta lei non establecía ningún tipo de exención. Esta exención créase algunhas exencións no Real Decreto 15/2018 que modifica a configuración do céntimo verde introducindo unha exención á produción de electricidade en centrales eléctricas ou á produción de electricidade e á cogeneración de electricidade e calor en centrales combinadas. É dicir, que desde finales de 2018 as centrales de ciclo combinado e as centrales de gas natural non están obligadas ao pago deste imposto, o cual non quere dicir que non estemos a favor de que se suprima. A xustificación deste Real Decreto, este último, foi que as centrales de ciclo combinado trasladen este imposto ás ofertas de mercado, por lo que a exención permitiría eliminar o efecto multiplicador sobre os precios de mercado mayorista, moderando así a evolución alcista, que é un dos obxectivos da norma esta de 2018. É certo que esta exención non se fixo extensiva ás térmicas do carbón que continuaron afrontando o pago deste imposto especial. Pero tamén é certo que a creación deste imposto por o ministro Soria recaudáronse por esta vía uns 560 millóns de euros no ano 2017. Entonces, mire, chama a atención que ustedes traen a enfermedad e agora piden a vitamina para curala. Eso é que me chama moito a atención, porque se pida que se suprima o céntimo verde cando se implantou sin ningún tipo de exención por o ministro Soria, precisamente cun afán claramente especulativo, e todos sabemos quen era o ministro e como era o canario, encima de explotación das industrias e aos consumidores, e agora piden que se manda ao goberno que se suprima. O sea, é que a política da contradición, de verdad. Non entendo
sinceramente, cual é o seu argumentario. Xa lle digo. Podo falar? Sí, fale. A ver, está claro que lles doi a petición de dimisión da ministra. Suéltame todo o rollo do ministro Soria, que xa non está. Bueno, pero estaba. Pero quen está agora é a ministra, e quen decideu quitar o gas, ese céntimo verde, sería ela. ¿No? Nese momento. Sí. E por que non o aplicas? Trouxeron ustedes e agora piden a ministra que o quite. Quitou yo a un, pois que yo quito a outro. Que yo quita a outro, claro, é porque o puxeron. Pois non sei, pregúntale a Soria, porque falache dele como se o conocera. Non o conozo, non, e gustaríame. A mellor podecho explicar el porque o puxo. Dende logo, eu non podo decir por que tomou as decisións Soria, porque eu non estaba con el, non me explicou personalmente. Vale. Bueno, votamos. Perdón. Sí, Espera. sí. Efectivamente, tiene razón, los combustibles fósiles son del siglo pasado. Pero más del 80% de la energía eléctrica que se consume actualmente viene de los combustibles fósiles. Que nos tengamos la frivolidad de decir, bueno, pues venga, vamos a cerrar centrales así porque sí, me parece una barbaridad. Pero una barbaridad a todos los niveles, ¿no? O sea, efectivamente, el respeto al medio ambiente yo creo que es de todos en general, no solamente de un grupo ni de otro, o sea, es de todos en general. Todos aspiramos a tener un medio ambiente un poquito más limpio de lo que lo tenemos o conservarlo mejor de lo que lo tenemos, ¿no? Pero, desgraciadamente, la demanda eléctrica cada día va en aumento. O sea, dices, no, venga, cerramos y apagamos, ¿no? El problema de cerrar, y cierras las centrales, venga, desmantelas las centrales, ¿y qué haces? Después compras la energía a países que están produciendo energía eléctrica de la misma manera que tú estás cerrando las centrales que tú tienes aquí. O sea, tienes unas centrales que están quemando alternativamente carbón y gas. Efectivamente, tienen una emisión de gases, esa emisión de gases pues está controlada pues, ecológicamente como perjudicial, ¿no? Pero tú estás comprando energía eléctrica a países que te están produciendo la misma energía que tú estás produciendo aquí y estás cerrando lo tuyo para comprar a otros. ¿Me entiendes? O sea, el sentido de lo que te está diciendo Ana como portavoz tiene su sentido, y efectivamente hay algo absolutamente imprescindible, pero algo imprescindible dentro del conocimiento de las personas, ¿no? O sea, algo que es fundamental no es vender ni peras, ni manzanas, ni calderos, ni escobas. Hay un producto estratégico, pero estratégico, de primero a fin. O sea, la energía eléctrica es uno de esos productos estratégicos. Desgraciadamente, bueno, pues hubo otros gobiernos que influyeron para que España perdiera, pues... Perdón, un momentiño. Creo que estamos apartando o debate de algo que nos estaba a debatir, que era que todos estamos de acordo en que, queremos mellorar o medio ambiente, dous, que estamos de acordo coa moción, entón non nos vamos a retrotraer, porque se nos retrotraemos xa a mellor entraríamos en cousas un pouquiño que iban a escocer, como por exemplo, pois un presidente de goberno que duda do cambio climático ou un goberno que deixa de o sea, retrotrae unha medida como Madrid Central que estaba baixando a contaminación, entón vámoslo deixar onde está, que é o que di a moción, que estamos falando da moción. Bueno, entón, si estamos, creo que todos estamos de acordo. Eu intentando moderar, me parece unha verdadeira mágoa que si o que nos preocupa a todos, que entendo que nos preocupa a todos, é pois o impacto económico na nosa comarca, en Eume, en Ferrolterra, en Ortegal e tamén en Miño, tamén nas Mariñas Betanceiras, e se a intención é esa, de verdade, porque non se pode sacar de unha moción pois 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 palabras. 19 palabras que non afectan en absoluto
a intención de protexer e loitar contra ese prexuicio económico e social que, sin duda, estamos todos de acordo en que vai repercutir. Entón, se de verdade a intención do Partido Popular e dos seus concelleiros a presentar esta moción é loitar contra iso, non vexo que vería ningún problema. Outras veces fíxose e non hai ningún problema. Se o que se quere é aproveitar para un axuste de contas político, pois non pasa nada tampouco, se vota e listo. Entón, vamos a pasar ao voto. Votos a favor? Perdón un momentín, o sea, me has votos cortado. a favor? Votos a favor? Me has cortado. Sí, mira, é que se acabou o turno de réplica. No traigo ningún papel. No traigo ningún papel, no traigo nada preparado, ni de fechas, ni de artículos, ni de nada. Perdón, é que se acabou, xa rematou. Hombre, yo te digo, vamos a ver, esto es una asamblea, ¿no? Non, isto é un pleno, e ten un regulamento aprobado por vostede. No regulamento... Esto es un lugar de debate. Sí. Si es un lugar de debate, pues... No, pero vamos a ver. Venimos aquí a hablar, ¿no? O venimos a leer lo que tenemos en el papel. Venimos a hablar, venimos a debatir, ¿no? Mire, vamos a ver. Vostede era concelleiro... E non me has dejado. Me vai escoitar? Vostede era concelleiro cando se aprobou o regulamento do pleno que aprobou vostede, publicado no BOP do 18 de maio de 2016, e que di textualmente, onde estaba? Aquí. Non era este, era das intervencións. Os turnos de réplica son de 5 minutos na primeira ronda, na segunda 3 minutos e por alusións 2 minutos. Vostede non foi aludido, a portavoz falou, eu creo que e xa está, é que non nos podemos meter en grandes temas que non son obxecto da moción, porque, bueno, todos temos unha opinión e todas son respetables, nadie lle di que non sexa respetable a súa, simplemente que non podemos todos entrar a debatir cousas, se además estamos dicindo que estamos dicindo que estamos de acordo. Entón, se vostedes queren sacar adiante a moción por unanimidade, que creo que sería o desexable para todos, a postura é esa. Se non, digan se están de acordo con eliminar esas 18 palabras, se están de acordo, pois se votará por unanimidade, que creo que é o desexable para a comarca, sobre todo pensemos na xente que se vai quedar sin traballo ou que se vai quedar sin negocio ou que se vai quedar afectada porque non vai ter clientes. Eu rogolles que sexan vostedes pois xenerosos e que eliminen 18 palabras que penso que non van ao fondo do asunto. Pero esa é a súa decisión e, por favor, pois ya pedimos agora mesmo. Ustedes, se me permite a palabra, dúas cousas. Unha, teñen ustedes moi fácil. Aproban a moción, salvo nese punto. Mire que fácil é. Segundo, vou dicir, usted falou do reglamento. Sabe que estamos incumplindo o reglamento? Sí. Sabe que estamos incumplindo o reglamento? Sabio? Estamos incumplindo o reglamento. Dígame. Estamos incumplindo. Pois a ver, como? Os plenos celébranse pola mañán. Salvo excepcións. Mire, xa que fala usted do reglamento, que non ven ao caso, pero o tema da moción é moi fácil. Tan fácil como eso. Bueno, alguén máis quere falar? A ver, votamos e ya está. Vamos a ver. Vamos a votar entón. Entendo que non se eliminan as 18 palabras. Entendo, non? Ben. Vale. Perdón. Votos a favor? Que? Votos a favor da moción? Vale. Abstencións? Nos. Votos en contra? Ben. Entón, onde está? 113. Ben. Perdón, un momento. Ben, o Partido Socialista presenta unha moción urxente que asume esta moción para que vexan a real vontade do Partido Socialista que asume esta moción, o texto desta moción, eliminando no punto 6 as 18 palabras que son, en o caso contrario, a dimisión da ministra de Transición Ecolóxica Teresa Rivera, principal responsable de situación da Central Pontesa. Votos a favor da urxencia?
Votos en contra? Vale, ben. O sea que... Vale, ben, entendemos que vostedes están en contra da Do que se moción. trata é que dimita a ministra. As pontes non lle interesan. Ben, Ese é do que se trata. Ben, Do que se trata é que votos, dimita. perdón, votos a favor da moción, votas a favor da moción, Da nosa, sí, da nosa. votos en contra, Eles se votaron. votos en contra, abstencións, ben, Vale, vale, ben. ben, Claro. moi ben. Sí, Sí, exactamente. Ben, moitas gracias. Vale, Bueno, muller. ben. Vamos a ver. Robos. Son verdes. Estábamos... Por favor, silencio. Silencio, por favor. Silencio. Silencio. Vamos a ver. Por favor, silencio, por favor, silencio. Pídolle silencio ao público. E tamén lle pido respeto aos concelleiros todos. Ben. Dentro do punto 7, informes do equipo do goberno, é un punto recomendado para poñer de trámite, pero neste caso non hai informes. Non hai asuntos. Ben, entón pasamos a rogos e preguntas. Hai unhas preguntas. No, primeiro rogos, non? Primeiro rogos, non? Sí. Si poden ler os rogos, por favor. Sí? Sí, por favor. Sí, por favor. Solicitamos que se nos entregue copia escrita e literal do expediente de tramitación de contratación das obras de mellora da contorna na Praia da Alameda. O segundo rogo, o que xa aludimos antes. Si queres, xa yo contesto primeiro. Quere que te vaya... Voulle contestando un por un. Bueno, vamos a ver, respecto a este expediente, pidan unha copia do que queren, porque ustedes, o que exalto, consulten a ver que é o que queren quitar, porque é un expediente certamente voluminoso. Todo de adjudicación. Pero, pois, o tañen fácil, pasan por as oficinas e o collen, o sea, o que lles interese, o sea, non hai problema. Ben, o segundo rogo era o informe da secretaria respecto ás obras Que xa debatimos. Entendo que a señora secretaria non lo vais facer, daquela retiro. O informe xurídico, vamos. Entendo que sí, que nos lo vais a entregar, e daquela retiro este rogo, neste momento. E despois o terceiro rogo é que dende a Diputación hai unha nova aportación ao POS Plus, por iso solicitamos que nese plan se inclúa a obra de saneamento en A Plata, dado que ten todos os permisos de outras administracións, e estes van caducar. Bueno, respecto deste apartado, xa viron no punto segundo do orden do día que a obra de saneamento de Sombreu leva como un orzamento adicional, bueno, o POS máis que se chama, que é o adicional, precisamente porque, tal como ven no expediente, fai falta unha reforma integral de todo o saneamento desa zona, era necesario utilizar eses cartos, e ademais o informe tanto da interventora como da secretaria indican que debe facerse así porque non é susceptible de dividir en lotes ou en partidas. Certamente é un criterio técnico. É certo que a obra da Plata está terminado, que é o proxecto, sin duda nos parece importante. Cando ustedes falan de que permisos caducan, entendo que se refiren a autorizacións sectoriais. As autorizacións sectoriais non caducan salvo que a legislación cambie, entonces hai que volver a renovalas, pero se non caducar, non caducarían. Pero ben, é certo que hai un límite temporal para executar a obra que o día a Consellería, eu dixo agora fai pouco este ano, que é de 2 anos, por lo tanto, temos o marxe de 2 anos para executar a obra que foi aprobada. Ademais, este proxecto foi aprobado nun pleno que celebramos aquí no mes de abril. O que pasa é que ten uns problemas non solamente da Consellería, ten os sectoriales, sino de costas, Camino de Santiago, bueno... Sí, todos os... Non caducan, porque eso solo... Vamos a ver, eso solo hai que renovalos cando cambia a legislación. E agora hai unha aportación nova da Diputación. Sí, pero se lle estou dicindo que se aplica a Sombreu. Creo que a parte da de Sombreu creo que vai haber outra.
Bueno, non sei. Se refiere a outra aportación? Home, non sei se se vai incluir. Benvidas, se ven. Dende logo que nos vai vir moi ben. Home, se houbera, desde logo, se houbera outra aportación, está claro, porque hai que executala nun plazo de 2 anos. É certo que temos hasta o 2021 unha obra, pero de momento, según di Agustín, non hai. Según di a concelleira de Urbanismo, os permisos sectoriais, as autorizacións sectoriais non caducan, daquela por esa banda non hai problema, e bueno, se veñen máis cartos, estupendo, todos estaremos encantados. Está claro. Preguntas? Non. Había algún máis? Preguntas? Non, vale, moi ben. Pois continúa cas preguntas, por favor. O pasado 3 de outubro, o Grupo Municipal Popular solicitaba por rexistro copia escrita literal do informe da Policía Local que fixo unha visita o pasado 27 de setembro a persoas que pero non pasa do nada. Departamento Público da Galea. E copia escrita literal da finalización do expediente anterior de sanción a esta persoa por vivir de modo semellante noutro lugar do Concello. Dado que por oficio de alcaldía se nos responde que esta documentación estará a nosa disposición a partir do 27 de decembro e tendo en conta as queixas da veciñanza, especialmente porque dita persoa posúe un can de raza perigosa, hoxe preguntamos: que van facer ao respecto? Teremos que acudir a outra administración para resolver este caso? Vamos a ver, respecto ao expediente, o que me pide usted, a finalización do expediente, o expediente anterior, a situación está solventada, está pendiente unha resolución de archivo, a parcela fai máis de un ano que foi transmitida, un expediente confidencial, obviamente, dun usuario. E respecto do que vostede me dice, a nós non nos constan queixas, salvo que sean queixas por a que eu sí que o entendería por a falta de solucións de habitabilidade deste Concello. Este Concello, desgraciadamente, en 30 e moitos anos, as únicas vivendas sociais que se fixeron son as de Bra, e as solucións residenciais para persoas con necesidades de vivenda permanente son todas temporais, é dicir, as de emerxencia por o que poden recadar de servicios sociais son de 6 meses e as axudas a aluguer tamén son temporais. Polo tanto, este Concello non ten unha solución de habitabilidade. É certo que hai un informe da Policía Local que se desplazou hasta ali o 23 de outubro e se lle deu comunicación aos servicios sociais, está pendente de que se lle dé unha solución aos servicios sociais, porque neste país a legislación tamén nos impide, incluso nas zonas habilitadas de caravanas, impiden a estancia de xeito permanente, non como os americanos que teñen zonas habilitadas para eses casos. E, bueno, non estaría mal, pero a nosa legislación estatal, incluso, ademais, deriva a comunidades autónomas, pero concretamente no noso país non hai ninguna comunidade autónoma que permita eso máis que unha solución, máis que unha estancia transitoria. É certo que as queixas poden vir nese sentido de xente que está nunha situación precaria ou lamentable. En ese sentido entendemos este Concello desde logo é sensible coas necesidades da xente. Desde a Concellería de Servicios Sociais vamos a intentar facer algún investimento para ter un stock de vivendas de aluguer de residencia permanente, porque as necesidades das persoas son permanentes, non son temporais, salvo que morran, pero iso é así, e esta é unha necesidade que teñen moitos concellos e non somos un deles, que non temos unha solución para a xente que carece de recursos. E se queren, por outro lado, outra pregunta, se teñen que acudir a outra administración, pois estaríamos encantados a ver que solución lle dá a outra administración, vayan ás administracións que teñan con 20, eso, vamos, faltaría máis. Pero eu entendo que se pode dar unha solución temporal, unha vivenda temporal, que debería facerse canto antes. É o que lle digo eu, vamos a ver, ese é un tema que está pendente de resolver. Sabemos que hai un tipo de alugueiro polo que se poden, que acabas de decir que son 6 meses, pero bueno, son 6 meses que non vai estar vivindo nun aparcamento público. E despois que Dios dorme nun soportal. Claro, é que, vamos a ver, vamos a ver. Non, vamos a ver, simplemente. Eu falo da sensibilidade social, nada máis. Pero ustedes... Ademais, ustedes teñen que reconocer que despois de 37 anos neste Concello as únicas vivendas son as de Bra. Pero ustedes van a permitir que un señor en unhas condicións infrahumanas... Estou dicindo que se trasladou a servicios sociais. Bueno, pois falaremos con servicios sociales. Pois falarán con servicios sociais, pero xa lle estou dicindo que as solucións... Un señor que ten unha pensión aquí e non que hai vendeu solucións todos os máxicas. bienes. Vamos a ver, que pasa? Bueno, vamos a ver, ese é un tema... Vamos a ver, dígame usted o que vai facer, porque usted estuvo falando aí, pero me dixo que iban a facer. Vamos a ver.
Pois xa lle dixen que vamos facer, intentar buscar unha solución. Unha solución cando? Ai, non sei. Usted en 37 anos non a encontrou. No, vale. A quen? Encontrei. Solución habitacional para a xente, residencia permanente ainda non a tuvo. Bueno, isto tratábase... Isto se trataba dunha pregunta... Perdón, silencio, por favor. Silencio. Vamos a ver, isto... Por favor, silencio. Isto era unha pregunta, se dou resposta, se pode estar de acordo ou non, pero xa está. Ben, a segunda, por favor. O pasado 10 de outubro fomos coñecedores de que a Consellería de Cultura denegaba unha subvención a este Concello despois do equipo de goberno ter solicitado un cambio do obxecto da mesma, de xeito que unha inversión prevista para mellorar a accesibilidade e equipamento do auditorio da Rúa se perdeu porque, como advertimos no seu momento, dito cambio non cumpría o estipulado nas bases da convocatoria da orde de 20 de decembro de 2018. Segundo xustifica o señor alcalde en resolución da alcaldía, decreto número 707 de 2019, o cambio obedece a que as obras que se pretendían realizar son prescindibles, pois con elas non se mellora as condicións de uso do auditorio, cito textualmente. Ante isto preguntamos, en lugar de propor un cambio de obxecto que non respondía ás bases da convocatoria da orde de 20 de decembro, por que non solicitaron unha nova iluminación para o auditorio? Por que non solicitaron unha caixa negra para o escenario? Estas propostas sí cumprirían coas bases da convocatoria e así non se perdería a inversión. Ben, vou non contestar eu. Como vostedes ben din, era unha inversión prevista para mellorar a accesibilidade e equipamento. Accesibilidade e equipamento. Ben, se pedimos nova iluminación, non é accesibilidade. Equipamento. E se perdimos caixa negra solo, non é accesibilidade. Parece que hai eco. Si conocen, como demostraron, conocer moi ben as bases, saberán, serán coñecedores tamén, de que a puntuación non se cumplía se eliminábamos a accesibilidade. Non se cumplía. Tamén, inda que non é o que preguntan, voulle contestar, vostedes do que avisaron en comisión, que é o lugar de avisar, para iso se fan as comisións, era de que non se cumpliría coa puntuación. Non dixeron eso na comisión? Bueno, pues igual estuve eu noutra comisión, os compañeros estuveron noutra comisión. Lea usted acta. Bueno, vale. Non pasa nada, vamos contestar. Ben, entón, en calquer caso, a subvención non... Respondo ou xa non lle importa? Sí, respondo. Vale. A subvención non foi denegada por falta... A subvención non foi denegada por falta de puntos. A subvención foi denegada por outros motivos, non por falta de puntos. E, ademais, non se solicitaron esas cousas porque hai un goberno que toma unhas decisións. E antes as tomaba un goberno e ahora as toma outro goberno. Nada máis. Se queren pasar á seguinte pregunta... Por 10.000 euros. Se queren vostedes... Perdimos 10.000 euros. Perdimos 22 millóns de euros cando vostede non pediu os avales. Seguinte pregunta. Falta a verdad, pero bueno. Bueno, eso porque dices tú. Por favor, a seguinte pregunta. Vostedes van eliminar ou van remodelar as prazas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida pintadas recentemente? Van adaptalas á normativa vixente? Porque, como quedou ben claro no último pleno, ditas plazas non cumplen, pero vostedes aínda non fixeron nada ao respecto. Bueno, vamos a ver. Este é un tema digno dun máster. Nós, desde que chegamos, pintamos 3 plazas de aparcamiento. É certo que unha delas, en cuanto a dimensións, non cumple. Tamén é certo que falta señalización vertical. Ben, xa lle dixemos cal era e ademais lle dixemos cal fora o problema, que cando chegaron os obreros estaban ocupadas e a parte de atrás non se podía pintar. Nesa comisión, como xa falan en plural de que as prazas non cumpren, pois bueno, nos chegamos a este goberno por primeira vez este ano. Bueno, aquí o compañeiro de obras fixo un estudio concienciudo, como é o seu traballo, e resulta que hai pintadas un total de 36 plazas de aparcamiento para minusválidos. 36 do informe que teño eu, por lo menos son 36. Das cales 28
Están mal. E que non teñan as dimensións exigidas, 6. E non só é un, das dimensións. O sea, que vamos a ver, tanta preocupación que teñen ustedes por as dimensións das plazas de aparcamiento, en 30 anos nunca se preocuparon de medilas. E nós pintamos 3. E unha non ten as dimensións e agora piden nos informe cando ustedes tiñan mal 28. É que de verdad que hai que telos cuadrados, Con tanto que fotografiaste estes 4 anos, como non vos tichedes contado das plazas de aparcamento? Porque vamos a ver, eu fíxome en cousas importantes. Si este é a vosa maneira de facer oposición, penso, home, non se pode vir a un pleno. Perdona, Ana. Silencio, por favor. O que non se pode vir a un pleno para darse lavazadas a un mismo. Porque, hombre, pedir un informe das plazas de minusválidos cando nos descoñecíamos ese dato e resulta que das 36 pintadas 26 están mal e as pintaron ustedes e piden ustedes un informe cando non o pediron nunca, hasta lle sorprendeu a policía local. O sea, esa é a preocupación que teñen ustedes de facer unha oposición ao goberno. Ustedes teñen moitos expedientes a man e saben moitas cousas, ou desde logo deberían saber. Bueno, en todo caso, o goberno municipal agradece que se nos avise cando algo está mal, porque evidentemente hai que amañalo. Hai que cumplir coa lei e hai que cumplir coas medidas, evidentemente. Entendemos que... Por favor, silencio. Entón, por favor, bueno, benvidas sean as críticas cando son constructivas, agradecémolo, e moitas gracias. Damos por finalizada a sección do pleno e gracias pola asistencia.